En torno ás 11 da mañá, centos de gandeiros do sector lácteo chegaron en tractores ás inmediacións do Estadio Anxo Carro para exixir medidas concretas que atallen a maior crise do sector en moitos anos e que repercute directamente na economía do país, de Galicia e especialmente da provincia de Lugo, onde o peso do agro é fundamental para a supervivencia de moitas familias. Ás 12 da mañá, a manifestación convocada pola Plataforma en Defensa do Sector Lácteo chegaba ao centro da cidade logo de percorrer a Avenida das Américas, continuando pola Rúa Poeta Ramón Cabanillas, Gravador Castro Gil, García Abad e Avenida da Coruña, ata confluir coa Ronda da Muralla, onde permanecerán ata as 5 da tarde diante do edificio administrativo da Xunta. Os tractores ocuparán ata esta hora un dos carrís da Ronda da Muralla, quedando outro libre para permitir a circulación de vehículos especiais como ambulancias ou vehículos da policía. Os gandeiros reclaman unha suba do prezo do litro do leite, que caeu nos últimos anos até os 26 céntimos, sendo 36 o mínimo para poder pagar os costes de produción. Diferentes líderes agrarios como Elías Somoza da Fruga, Xosé Ramón Cendán do Sindicato Labrego Galego ou Javier Iglesias de Unións Agrarias fixeron declaracións a este medio minutos antes de comezar esta xornada reivindicativa a prol de conseguir uns prezos xustos para o leite galego. Esta grande manifestación vense a sumar a outras que xa se fixeron ao longo do país en vilas como Vilalba, Sarria ou Lalín, entre outras, e que culminará cunha grande manifestación nacional a vindeira semana en Santiago de Compostela. Ao remate da manifestación leerase un manifesto de 12 puntos que, ademais dos sindicatos, foi apoiado por diversos partidos políticos, asociacións veciñais e algúns concellos da provincia. Neste intres, a manifestación convocada pola Plataforma en Defensa do Sector Lácteo Galego segue a producirse pola cidade de Lugo, tal e como estaba prevista cunha tractorada que colapsa as principais rúas da cidade.